É seguramente o proxecto máis importante da historia científica, da historia de Galicia. É un proxecto científico importante, pero tamén ao mesmo tempo un proxecto de cribado para ver predisposición a cancro de mama e ovario familiar, cancro colorectal e hipercolesterolemia. Pero fundamentalmente un grandísimo proxecto científico no que a todos os participantes lles facemos o xenoma enteiro. Isto vai a supoñer, pois, unha revolución moi importante en sectores na saúde fundamentalmente, pero tamén en sectores estratégicos como o sector farmacéutico, o sector biotecnolóxico. O máis importante é que vai traer repercusións directas na saúde para facer unha medicina personalizada moito máis efectiva, fundamentalmente para predicir moi ben o risco de enfermedade común. Un gran impacto asistencial no futuro, ¿no? A posibilidade de xenotipar a 400.000 galegos e galegos, bueno, o cual, unido tamén á historia clínica electrónica que temos con máis de 20 anos de evolución, bueno, pues nos dá unha singularidade no mundo que ninguna outra región ou país ten, ¿no? Estamos xa na segunda fase deste proxecto Xenoma Galicia, ¿no? Empezamos con un piloto con 2.000 pacientes, 1.000 muestras de sangre e 1.000 muestras de saliva, e agora o que vamos a completar, empezar a extender o que é o proxecto, pois, a todas as áreas sanitarias. A idea non vai a ser área por un área cada mes, sino, pois, unha vez, ahora se arrancou esta, unha vez xa temos isto montado, xa podemos comenzar a arrancar en outra hora e non ten por que rematar esta. O día ahora se comenzar en, pois, a seguinte fase será a seguinte fase, a seguinte tanda serán outras dúas áreas ou tres, dependendo do tamaño, e ir vendo hasta completar os 5.000. En ese tramo de tempo xa ter as autorizacións do Comité de Ética para arrancarse co proxecto geral.